as últimas informacións que teño é que, vamos, a moción de censura vai se presentar, pero pronto. Outra cousa é que vai variante ou que non vai, que eso xa o dirán, pois, en secretaría ou juzgados, vamos, ou quen sexa, pero que se vai presentar, eu creo que pronto, non te podo dicir exactamente os días, pero en cuestión dunha semana debería de estar presentada esa moción de censura, que, a ver, vai adiante ou non vai a demostrar, polo menos, que hai dentro dun pleno dun concello, pois 10 persoas, bueno, 9 porque falta un concelleiro do PP, 9 persoas están, digamos, en contra da situación, en contra do señor alcalde, e que o señor alcalde así non pode seguir, porque o problema é que sabe que son 3 e vai de chulo pola vida, é dicir, son 3 e non consensúa con nadie, fala como se tivese, digamos, maioría absoluta, non, como se tivese os 13 de 3, é dicir, que non houvese oposición ali, e así, pois, así nos vai. De todos os xeitos, ti defendías que se presentara, non? Ainda que logo ti dicías, depois xa dirán os xulgados, pero o que hai que facer é presentala, quer dizer que para ti é unha boa noticia, entón. Sí, está clarísimo que a única opción que nos queda é, bueno, é presentala. Despois, que vaya adiante ou que non vaya, pois xa non depende de nós, pero nós fixemos todo o posible para quitar a esta persoa do Concello de Ponteceso, e non porque teñamos, polo menos eu non teño nada en absoluto en contra dele como persoa, pero sí como regidor do Concello, porque é un auténtico desastre.